Marciña, polo menos este verán imos coller calorciño. Ai, primeira fila de praia, o ruido das ondas do mar. E esta va de rapazas que levo un bo rato buscándovos pola praia. Que ves? Bueno, pois a informarvos de que ves vos aquí. Bueno, ti non soltas o bolso ni para vir a playa, Hombre, as cousas Garbanciña. importantes comigo Que veño a informarvos de que aquí se traballa as fines de semana de verán. Como? Claro, claro, No, planazo no. está este verán na Televisión de Galicia. O sábado, os compañeros de aquí Galicia e o domingo son todos en directo. Ai, agora que salía o solorciño. Bueno, habrá que seguir preparando. Veña, hombre, pues vamos alá entonces. Pues claro que sí, rapazas. Este verán pasámolo en xuntos. Tenemos todo preparado para arrancar, menos que eu estuve preguntando ¿dónde está Pili? ¿Pili? ¿Pili, dónde estás? ¿Pili? Xa vos lo dixen por activa ou por pasiva. O coche neste estado non sale do garaxe. Que vos lo teño que decir en chino? Home, se me dices en chino non te vou entender. Tú sabes chino ou non? Eu creo que era unha pregunta retórica desas. Ah, bueno, pois como que O dito, o coche neste estado non sale do garaxe e punto. Pois a mí non me parece tan grave. A ver, vai dicir que lle falta unha roda, pero... Pero ten tres máis, Eu creo que ainda que vai un pouco ladoado, vai ben. Vai ben. Vamos a ver, podedes discutir na rúa, por favor, non vedes que estamos facendo un programa en directo aquí. Así, eso digo eu. Marchades a ventanilla se tedes algunha reclamación que poñer, falades aí en ventanilla, cando este todo arreglado, sacades o coche, punto. Bueno, vale. Veña, desaloxando. Vamos coller unha cousiña aquí atrás que se quedou aquí atrás. Pero rápido, vale. rápido. Veña, Garbanciña. Vámonos de aquí, que aquí non nos tratan moi ben. Veña, vamos para lá. Ay, Dios mío, pero ¿dónde estamos? Dios mío, que calor, estou morrendo. Ay, Eu estou alucinando. No tempo que levo traballando aquí non vin unha cousa igual. No, alucinando estou eu, que teño que cantar e non chego. Non podo estar en todos os sitios. Sementarei, loguiño de cranear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguiño de cranear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Un meniño rebuldeiro que fala da lingua nai, que suba aos pexegueiros a froita verde roubar. Sementarei, loguiño de cranear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguiño de cranear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Sí! ¡Vámonos, paludo! E riña de moita leña, hei de traer un feixiño pra carro cuia bella. Anda, Xoana, ardecha Troia, vete comigo, bailaremos la rumboia. Viva rumboia, rumboia viva, viva rumboia, que sea noite e día. Sí!
nosa Pili Pampín, que xeito de comezar o programa. Vamos, Pili! Que xeito de comezar, dicía eu, esta andaina estival de Xuntos. Os domingos, o teu día favorito da Pois semana, sí, é verdad. Pili. Os domingos son especiais aquí en Xuntos e máis de Bran, por suposto. Bueno, claro, falando de Bran, os nosos colaboradores veñen, bueno, xa os vades ver, Puricones, benvida, Manel Mosquera. Gracias. Esa camisa directos do chiringuito. Chiringuito de playa total. Como nos gusta. Aquí en Xuntos, Pepe del Real, benvido. Buenas tardes. Qué maravilla, Vicos. En la nosa banca da nova Marina Villaverde e Javi Sánchez, sempre discreto, sempre discretiño. Non lle gusta o color. A ver, é que eu dixen, bueno, como comezábamos o programa, digo, imos comezalo ben, por se acaso traio o flotador, non vai a ser que vayamos a pique, Claro. pero despois dunha entrada como Pili Pampín, esto solo é para arriba. Esto só pode significar que o verán, sabedes aí, esto vai ser todo subir. E trouxen unha cousa. O qué? Como estamos estreando edición verán, dixen, pois mira, sabes que vou traer? Merendola. Que me dices? Truxen a merendola popular galega. E calé? Pois bocadillo de chourizo ou de chocolate. Bocadillo de chourizo con chocolate. Quen queira chocolate, chocolate. Quen queira chourizo, chourizo. Pois que ben, A ver, ¿no? ide collendo, Non non? sabe moito, pero que detalle, La verdad, queda brallada con este rapaz. Veña. Queda brallada. Pero gustame moito porque Javi sempre pide merenda e eu se trae Trae, merenda. Está moi ben, eu quero de nocilla. Eu quero de nocilla. Bueno, está moi ben porque queda claro que neste programa Pepe, comer e a troula gustanos moito. O malo é a operación bikini, non sei Xa, é se verdad, pero podemos con esta operación pero bikini. No. moi ben, Javi. Ahora a operación bikini xa acabou. Ahora ven a operación sol, disfrute, praia, todo. Que ben, un aplauso para Javi que nos puso aquí merenda. Javi, gracias. Eos e fartiños de outras Eu cousas. estábame compadecendo dos da banda, pobriños, a pleno sole tocando. Pois. É verdad, Pero pero decir que creo que por primeira vez neste programa non me están a dar envexa as nosas compañeiras porque están a pleno sol e todos os nosos respetos, verdad, Pili, pos músicos. Totalmente. Pero xa facía falta sol, Bueno, sí, é verdad. Xa tocaba. bueno, estamos vendo imaxes desa Da festa, o procesión. sea, aí en Rodeiro. Claro, a min encantan estas festas, Manel, porque dicíamos antes, son as que máis nos gustan, as nosas, as que organizan eses veciños con tanto cariño, con poucos medios, en moitos casos, pero que o dan aí todo para celebrar o patrón. Date Manel. conta que hoxe en día en un pueblo pequeno deses, a comisión de festas, bueno, eso que merece un monumento. Porque depois ainda encima, poñer de acordo a todo o mundo a quen vas traer a tocar. Ai, Bueno, mamiña, Manel, a eu estes lembro cativos cando tiveches ti que organizar a orquestra de Xuntos aquí. Oh, madre querida. O que che custou e foi por da cor... Ese tema non o queremos tratar. Non sei por qué, porque Pues non quedou estuvo fenomenal. tan mal, muchacho. Efectivamente. Bueno, ¿qué decías, Manel? Que dicía que, bueno, que había que levantar un monumento a esta xente que fai as festas porque dice, son criticados depois de traballar, se tras a este tal, os rapaces que queren este como chaman, el é circo. Eu, por exemplo, na miña queremos música, verdad, Pili? Queremos xente que cante en directo e que faga festa popular. No, pero hai que ser valientes hoxe en día, Rocío, ser Moi valiente, membro moi dunha valiente. comisión de festas, porque a verdade é que traballan arreo para ter unha festa bonita no seu pueblo, cos medios que teñen, claro, está cada un, pero traballan moito, Tes moito. toda a razón. Pois tiña toda a razón, Pili, se vos parece, imos a darlle un aplauso a esas comisións de festas que están traballando arreo estos días para que despois todos o pasemos ben e aguantar, como dicía Manel, esas críticas pondo de acordo o tema da música, Pili, que dicía Manel. Porque os nunca gustos. chove a gusto de todos, pero non todos os sitios se poden permitir levar unha panorama, unha París de Noia, un Olympus, A ver, claro, hai que ir ao máis... Pero tamén o que pasa moito cas festas é que todo o mundo igual as sinto un pouco como un servizo, non? E ao final o importante eu creo que é contribuir, é dicir, hai que formar parte das comisións e hai que meterse Hai que e axudar, implicarse. porque se non axudas, non protestes. Efectivamente. E, por certo, tocaches un tema aí, vou abrir un melón complicado. Pero, cantos cartos hai que pôr nunha festa?
Depende. Hombre, claro. Hai sitios en que teñen cupo xa. E outros que poñen a voluntade. E outros que poden a voluntad. Pero como non pode faltar un bo xantar, non? Un día do patrón que se este, aquí temos, non teño todavía aquí bocadillo. Non me comes nada, Non me claro, comes nada. eso hai que preparalo, Pili. Todo, Ir a todo. compra por a mesa. Eu non sei que vos dame esperanza de todo isto. Rocío, a ter festa no teu pobo dá moitas ventaxas, porque ganan as peluquerías, as panaderías, ganan os supermercados, ganan as tendas de roupa, porque queres ir mona o día da festa verbena. A casa como unha patena. Eso, malo. Despois non vamos a falar como queda a casa despois da festa, pero bueno, é igual, ese é outro tema. Bueno, a que faltaba. Boas tardes. A que faltaba. Que faltaba no verán? Pero bueno, qué guapa ves con esa Pamela. A ti tamén ves así Hombre, eu como veño moi- preparada para todo o verán No, aquí. xa te beso, qué guapa, Garabanciña. Non Da podo gusto decir o verte, mismo de fi- ti, Rocío, pero bueno, de mira. verdad, filla, como Viñamos é. a decir que xa entendo porque Pilar non lle gusta o día da pretrona, porque sabe Dios como ten que a casa e terá que ordenar todo para que lle vaya a xente a comer e normal. Pues se ven ¿Qué esta fina, Que eh? di esa señora? Pues a mí acaba de Cosa. chamarme fea, a ti dicirche que a casa te sucia. Bueno, En fin, Rocío, non hai xente fea, hai empezamos xente ben. mal iluminada. Ah, amiga, que lista. Pero bueno, mirade, Sí. eu teño a casa como unha patena, cando queirades vindes todos comer un día. Seguro, además. Pero eu fago a lista de invitación, vale? Bueno. Manel, ti tranquilo que terás a mesa ali. Ah, Bueno, Garabanciña, estarás encantada de estar con nós todo o verán, todos los domingos, aquí na Televisión de Galicia, xuntos, non? Eu encantada, sí, porque eu son unha muller encantada. Pero eu tiña pensado montar un chiringo e de praia non volver hasta setembro e polo que sea, agora teño que vir aquí todos os fines de semana. Pero, Garabanciña, por que sigues facendo teaduras? Se estás encantada de estar onde aquí. vas ti a playa Cafojas? Pois iba ir pacies. Non floto, que a cabeza, flótame. Bueno, É veña. igual, vamos xogar, Vamos vamos a xogar. xogar mazos, Pili. Efectivamente, veña, un aplauso que tendes o bote, Garabanciña, que a ver se... Pili, bueno, teño vos que dar unha notición. A ver, que Porque notición. veño espléndida. Sí? Para isto do verán. Veño espléndida. Oh, Teño unha pistaza para Pensé- este bote que estou querendo Pensei dar que iba a xa. decir que tiña unha pistola, Dios mío. Non veño tan á guerra, non. É unha pistaza, que collan papel e boli nas súas casas. Vale, porque cantos cartos hai no bote xa? 380 euros. Guau! Que me pesa o bolso, Pilar, que non... Porque claro, traemos monedas e... Pois, a ver se temos sorte e o Mira, vou dar as repartimos pistas, hoxe. espera, muller, que A vou dar as ver, pistas. vai de as pistas. Estamos entre 71.700 e 71.713. Buah, menuda pistaza, dou. Pois se Hombre! non acertan hoxe... A ver quen me di que, A ver, hombre, que hai 380 euros en xogo. Que maravilla, que festazas se poden facer con 380 euros. Vamos Veña, ca a ver se primeira repartimos. chamada da tarde. Hola, moi boa tarde. Hola, boa tarde. Hola, guapísima, como te chamas? Belén, Belén, e onde estás? pois en Portas, Ah, estás en Portas, estupendo. Fai Al moito ladiño- calor en Portas, Belén. bastante, Sí, bastante. non pasa Pero por xa- de lá o río. xa facía falta. Eso, que veña ben, que veña ben. Sí. Sí. Bueno, corazón, pois dalle, a ver cantos garabanzos pensas que temos na urna. Pois, a ver, 71.000, 700, 9. Ai, mi má. Que susto, que? Sí ou non? A ver, un ui que é, Pili? Que un no. ui non é un no. No, É vale. un no. Pero temos outra oportunidade, corazón, dalle. Veña, Belén. Sí, pois o 10, 71.710. 71.710. A ti gusta o número, Pilar? Pois non é feo. E a ti? Tamén. A ver, veña, van para a porta os 380 euros ou non, Garbanciña? Por Dios. Non van para portas. Sí. Hai menos garabanzos. Hai menos, Belén, síguenos chamando a ver se tes sorte. E podes Vale, coller outro día, vale, bonita? Un Vale, bico, corazón. Rocío. Hai, Pili, que Chao. temos o bote quentiño, Ai, 390 xa. 390 e moi acotado isto, Wow, pois veña, despois damos outra chamadiña. Veña, nervios. Xa, marcho que teño cosas que facer. Pola Adiós, sombra. Garabanciña. Bueno, gústame que ela non está espléndida con
connos, pero que os está dando unhas pistazas Sí, Vamos a- para a vamos a- xente que nos números, segue, quedamos pouquiños números. está nunha horquilla de menos de 10 números. Claro. Sí, sí, sí. Oxe, ¿no? cae, Se Esta cae. tarde cae. Esta tarde cae, por Dios, 610 772 255. Chame. No, ti no. Tino Manel. Que aproveiten a casa, que está que saiu Bueno, sol, por certo, que aproveiten a 4:24 casa. minutos da tarde. Eu quería sacar un tema antes de que entrara a Garavanciña, que digo unha cousa, mellor que non estivera a Garavanciña, porque senón non a sacábamos de aquí en toda a tarde. A ver, resulta... Estamos escoitando, Tende cuidado. Dios, só sabía. Garavanciña, bueno, Omnipresente. sabes, bueno, da igual. Garavanciña se quere intervir, que interveña. Eu xa non digo nada. Bueno, que vos parece? A ver, vou empezar por a bancada máis maior, non por nada, Manel. A ver, como ves isto? Muller, que pasa? Bueno. Vamos a ver, quen fai os estudios? Non sei, pero é unha boa nova en teoría, non? Home, sí, para animarte. Sí, Pues eso pues si te falta un muelle, ya te poden animar o que queira. Pero yo basta que non me lo creo. Porque mira, hai un programa aí en televisión, non sei vou dir a cadena, que é ese que van parejas. A veces os señores de 85 anos. La primera pregunta, soy muy activo en la cama. Pero vamos a ver, que tienes 86. igual sí. Tú el inserso y va a decir que te paseal, por Dios. Por Esos son dos Dios. que comen unha e contan 20. Comen unha e contan 20, Sí, sabes? aí, Porque aí estás tú, verdad sí, non é sí. Pero a ninguna. millón non para na cama de dar voltas. Sí, fan a croqueta. Eu deixas... Por Dios. Con esta xente, mira, con esta xente maior non se pode falar de cousas serias, Sí, sí, porque ti non eres novo. No, es serio estudio, No, hombre. por eso Es digo para que los no oyentes. Quédome de pedo. Pili, algo que que dicir non sei sobre que esta... tanto No, te no, ríes, eu estou moi guapa calada, porque pouca calada non entran moscas. 4:29 minutos da tarde. Bueno, temos, por certo, os netos do Rosal preparados, os vistes ao principio, algo traman. Que fan? Madre mía, Pili, ti sabes algo que estiveches con eles Eu aí? ni idea. Madre mía, bueno... Luis! Roberto, como vai iso? Estou aquí comprobando o líquido refrigerante do depósito. Eu é que de verdad non entendo que lle pode pasar a este carallo. Mira que por moito que buscan non entendo que... Cantas levas? Esta é a primeira e única, só bebo esta, é a primeira e única. E as de aí abaixo? Esas son as de antes. É que non se te pode deixar nin 5 minutos solos. Se te dixen que traballar e beber non van da man, home. E que a quen se lle ocurre pedir cita pa TVG esa? Pa ITV, pa O que ITV. ti sabes o que significa o da NV esa? Pois non vou saber. A ver, di. A ITV, Roberto, que non te enteras. A ITV era un programa de TV galega, que levaba Galloso e logo levaba a chica esta que é así baixiña, Rocío Delgado. Pero si será saber e gañar, home. Pois Pero por iso, home, anda, por trae iso. pa aquí, por favor. Iso sí que era un programa, Ali non contrataban a dous parmos como a ti máis eu, Home, daquela Galloso ainda tiña pelo. Si que imagínate se fai tempo. Iso é verdade, iso é verdade. A ITV. Tú foste algunha vez a ITV? Pero se non temos nen carné, home, este coche non é nin noso, que é dunha señora, home, como iba a ir? E que fai falta para ir a ITV esa? Eu teño DNI. Tranquilo, que diso xa me ocupei eu, grazas a Deus. Bueno, ti que as túas ideas de bombeiros, que esa semana pasada unha boda en traxe de muller e agora virás con... Agora isto, home, pero ti sabes o que hai que levar? Os roda de reposto. Os ocurre algún problema. Segundo, libro de familia. Vale. O certificado da defunción da tía Dorita da semana pasada. Iso porque no libro de familia pon que está viva ainda. Moi ben, estás a modernizar, O cerebro final que traballa. Tú que eres tonto, o pasaporte, moi importante. Vale. Tarxeta sanitaria, que xa lle pedín a túa nai, claro. Vale. E a bonoloto da semana pasada, por se hai sorte. E Vale. por último, e non menos importante, Sí. os chalecos reflectantes. Entendeste todo? Home, sí, isto todo é clarísimo, pero os chalecos non entendo para que son. E ti como pensas que vamos ir? Home, pois tendo coche así iremos en A Vitras. pé, vamos ir a pé. Ou non miras os peregrinos facer o camiño de Santiago todos os días. E vamos porque xa volvemos a chegar tarde, Bueno, home. pero os peregrinos de vez en cuando toman unha chiquita como esta ou que? Aí tes ti razón, carallo. Veña, anda, sí, pero con unha nos chega, Veña, vamos. Aí TV, vamos para allí, a ver. Pero onde andan os que tiñan cita vai media hora? Levamos chamando un rato, non contestan, onde andan?
¿Dónde andan estos? Como nos miren así, xa sei. Me cachi na mar. Non nos poden mirar cando vemos no coche. Perdón, é verdad. A ver. Ai, Dios mío. Eu o chaleco xa nin o poño, vale? Hola, que tal? Que hai? Que hai? Disculpar o retraso, vale? Sí, retrasados eras tú. Perdón, é que tuvemos un problemilla co coche. Non me digas iso. Tuvemos un problemilla co rollo do vehículo. Oi, ostras. Mira, pai. Isto que é un maniquí? Son policía. Yo, policía e maniquí, sí, señor. A sus órdenes, Sí, señor, sí, señoría. señor. A ver, sentádemos aí. Ya vemos papeles da ITV, veña. Bueno, e logo a que veño aquí a miarte, tío, que... A ver, ¿es esto un certificado de defunción? Da nosa tía. Dorita. Dorita, eu chamo de Dori. Como peixe. Pero esto non vos vale, eh? E que fai falta, entón? ¿Dónde está a documentación? O co- Cálmate. Primero cálmate. Vale. Dale lo que A ver. trajimos. A ver, Libro de familia. 1, vale. Pasaporte de España. 2, Sanitaria de médico. 3. E bonoloto do millón a ver se toca mañán. Vale, muy bien. Esto está fenomenal, Sí. pero que o que fai falta é ver o coche. Onde está o coche? O coche coche non está. non está. Non está o coche. Pero sin o coche non podedes pasar a ITV. É que é un problema allí. Un problema É que moi un Seat grande. Toledo, sabes? Si fora un Ford Fiesta. Fiesta. Pero, por favor. Un Seat Toledo. Sí, Sí, Gris. correcto. sí. Fai 2 semanas, 2 persoas Sí. roubaron un Seat Toledo gris. Non me digas. No robaron No, nada, en tal caso roubaríamoslo nós. Que claro. que tampouco, Que tampouco, eh. No. Vos sabedes que aquí non se pode beber. ¿Y dónde está el cartel? ¿Dónde está? Porque este hombre no nos dijo nada. Este tipo non parece de TV, este tipo polas pintas é de Telecinco. Desde Sálvame, yo quiero. Fijo. A ver, vamos a ver. ¿Qué? Unha pregunta. Sí. Donde que quiero. estabades vos fai 2 semanas? Nunha boda. Nunha boda se casaron 2 persoas. Un cura. Nunha boda. Sí. E como fostes? Non sei a No Toledo sé, Gris, xa Toledo te Gris, dicimos. xa estás sorda. E de quen era? Dunha señora que lle roubamos. roubamos, hombre. Esta tipa, como mínimo, é detective. É Como moi- sacó la É información? moi lista, era moi lista. Cuidado que ven. Quedades detidos os dous polo robo do coche. Vamos pa o calabozo. Para. Podemos pedir un abogado de eso das películas, ¿no? Tendes diñeiro para pagalo? No. No. Pois entonces daremos un de oficio. Sí, con seu oficio ser abogado, justo, xusto. Isto que vai todo coa seguridade social, Pero ¿no? que dices, Luis? Para o cuartelino. Venga, para o cuartelino xa. De repente, como pasou co Leonor nunha hamburguesería, de repente entre ali a princesa e se lía. Bueno, eu Pili. creo que algunha noite irá cos amiguiños a tomar unha tapa de pulpo por ali, uns chipiróns fritos, a marín. O que pasa que ela leva os escoltas, pero... Sí, pero como dixeches, Privados. está... Mazo este de Superman, encántame. Total, de Bustamante. O sei que estamos de tema verbeneiro a tema verbeneiro, que maravilla. Pero esta muller non está dando a cabeza. Pero que non está dando a cabeza, miña filla? A ver, Pero Garabanciña, que pasa así? hombre, porque son unha super carabanciña. E cal é o teu superpoder? Son Lex Luthor ahora. Sí, Superman. Cal é o teu superpoder, Garabanciña? Hombre, pois voaron, non viches que entrei como un rayo. Ah, bueno, eu pensaba que era algo incluso máis sofisticado. Garabanciña, perdoa. A ver, que máis espectacular hai? Que boa, Rocío. Mira, Pois- Manela ainda está ca boca aberta. Teño o boca aberto. Non me extraña que Garabanciña, teña boca aberta. podes Qué mal deixar de estás, facer muller. cousas para chamar a atención de maneira que se che ve o plumeiro, Garabanciña. Bueno, veña, vamos a xogar, porque si non... Ai, Sí, vamos, Veña, sí. sí, mellor que tendes o bote aí. Tan, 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 tarán. Claro, ves, Pili levalle moito máis tempo, porque entre que é unha señora maior e non ten o meu superpoder. Vamos ter a festa en paz, que sabe que os domingos é o meu día favorito. Hombre, baste cansar de aguantarnos os Eu domingos. xe
que como fai calor están as portas todas abertas, non vai a salir disparada. No, vou intentar que no. Con capa. Pero recordamos as superpistas que temos. Hai 330 ou 390 euros. Sí. E estamos entre 71.700 e 71.709. Oye, vostedes sabe que estuveron as líneas de teléfono a todo meter toda a tarde? Colapsadas. Colapsadas. Teño fontes internas do programa que me din que colapsadas toda a tarde. Vamos á chamada, venga. Hola, moi boa tarde. Hola, boa tarde. Hola, guapísima, con quen falo? Con María Teresa. María Teresa, onde estás? En Culleredo, a Coruña. Moi ben, en Culleredo. Que bonito Culleredo nesta época do ano. Sí, totalmente, son todos os povos de Galicia. Mira, María En Teresa. Culleredo, a Coruña. Sí, xa choín, bonita. Vamos ca primeira tirada desta tarde, María Teresa. Sí. Venga, vamos. 71.707. 707, dixo. 707. Cantos setes? 71.707, non está mal. Que? Non é correcto. Wow. Non te preocupes, María Teresa, porque tes outra tirada. Venga, vamos a ver se hai sorte. Levas eses 390 euros pa Culleredo. Vamos, María. 71.706. 71.706. Que, Garbanciña? Estades nerviosos, Hombre, claro, chica. Ai, teño poder. Non é correcto. Hai menos garabanzos. Menos garabanzos. Bueno, María Teresa, un bico enorme para Culleredo. Chao, bonita. Chao, Gracias, amor. María Teresa. Pili, caliente, caliente. Caliente. Oh, a marcha, que tengo moita prisa. 400 euros. ¡Ay, qué nervios! Que estamos pretísimo de dar ese bote, Pili. 400, Rocío. A esta Garbanciña vai lle dar un infarto cando teña que dar uns 400 euros. Madre mía, hay Pili o que está piques de pasar a Ensuntos. Luego daremos alguna pista sobre esa cadeira misteriosa. Totalmente. Non o poden perder, porque é unha sorpresa. Esta cuarta tempada veñen curvas, Pili. Sí, virán. Dentro dun ratiño damos máis pistas sobre esa cadeira misteriosa. Grandes Tania Rubén cantando sempre en directo aquí no nosos Xuntos na Televisión de Galicia. Cantemos a disfrutar destes temazos os domingos de verán, Pili? Total, porque ademais a xente estará no chiringuito da playa véndonos con estes temas, poden botar unhas bailas. Bueno, sabes... Xuntos, quero ser artista. Oh, xuntos, o protagonista. Con peles farrapos, con cantos e trapos deste de solista que foi suspirar. Xuntos, quero ser famoso. Oh, xuntos, ser o máis hermoso. Firmar talonario sobre este escenario, pisar a diario alfombras de rosas. Xuntos, por favor, compréndeme. Quero ser artista. Bravo, xurado. Damos comezo a cuarta tempada. Pero que está pasando, compañeiros? Pero ese coche o dos netos. Pero que fan aí, Pili? Pero non estaban detidos estes rapaces. Eu que sei, a que ve. Iker Ángel? Pero que fan aí? Pero bueno, a que temos saindo dese coche? A Lucía! Pero que xeito de entrar a este plató. Bueno, que imaxe, xurado. Pili, Tania, Rubén. Todos los gañadores. Un aplauso moi forte que están chegando a este plató. ¡Qué guapo! Lucía, benvida de novo. Como estás? Guai. Pues moi ben. Iker Ángel, Belén, temos aquí no noso plató de Xuntos os gañadores das 3 edicións que levamos do concurso. Pedazo gañadores, ¡Qué gañadores! Pero que pasada, temos aquí a Lucía, que fai só unha semana estábamos declarando vencedora da terceira tempada. Pois sí, rápido pasou o tempo. Pero bueno, que ven, ademais que ven acompañada. Pois sí, que atravesestes sí. a plató aí no voso
o coche, moi ben, moi ben. Bueno, vente conmigo, Lucía, porque claro, tivemos unha final Tania Rubén, que cousiñas do comité, que por certo se está moi calado, non sei eu. Pois deixo que siga, Non vai Sí, a ser porque que... eu quero que estendes, non podedes perdervos outra final. Nunca máis. Eu botenos moito en falta, de verdad. Todos, Eu non quero que soe no teléfono porque xa me vexo ventilada outra vez. Non poder nunca. Bueno, que pensades de Lucía? Vos, bueno, imaginádevos que ela iba a ser a vencedora, Rubén? Aínda que non estivéramos aquí, estivemos botando ollo moi atentos, estábamos moi de acordo coa decisión do xurado, creo que foi unha elección moi acertada e contentísimos de que formes a parte da familia de Xuntos. Pois moitas gracias. Ti, como viviches a final? Pois creo que se me nota moito na cara a emocionada que estaba. Estaba como un flan. Buah. Pero bueno, moi contenta, moi feliz, unha experiencia maravillosa. E bueno, agradezo todas as palabras que me aportaron o xurado, porque, bueno, é un placer, a verdade, que podo dicir? Va, Pili, que temos aquí unha gran artista. Por algo está é a terceira gañadora de Xuntos Quere Ser Artista. E que che dixeron estos días no traballo, en Porriño, no centro onde traballas? Pois a verdade é que todos genial, o sea, tratáronme maravillosamente, incluso no noso centro, pois a veces facemos un Got Talent cos chavales, porque lles gusta moita música. Hai que lembrar que Lucía traballa nun centro de menores. Sí. Esa directora pois quería propoñer pois facer un concerto de fin de curso, e bueno, porque lles gusta moito a música tamén, claro. Claro, Lucía, que traballa nun centro de menores, pero o teu soño é ser artista, Lucía. Home, pois claro que sí. É máis difícil, pero bueno, aquí estamos, bueno, intentando. Este é o primeiro chanzo de quen sabe unha... Nunca imposible, Artistas hai, Bueno, sí, é verdad, tens toda a razón, Rubén, toda a razón. Aquí, oxalá sexamos testigos de como vas medrando pouco a pouco. Acaba de sair, porque esa xente que está aí é que vai estar en todos os momentos da túa vida. Bos e malos. Claro, vos e malos, é super importante que os sigas tendo aí o teu carón. Eso é verdad. Ademais, eu dicíalle, Pili, que qué bonito a semana pasada na final, como estaba a familia de Lucía apoyando aí detrás do escenario. Detrás do escenario, notábase cando salía Lucía ao escenario, porque facía el ruido a mano aí. Que guai. Pero eso é moi importante, a familia é o máis importante. A verdade é que sí, eso teño moita sorte. Que como che Ti decía, sempre falas e perdona, Pili. nada, que como che decía Tania, a familia está sempre para o bo e para o malo, para coller as túas lágrimas cando tens que chorar, e aplaudir as túas alegrías, o sea que... E ademais que esta profesión, como é tanto de altibaixos, de hoxe estás, mañá non estás, é moi importante manter os pés na terra, e casi sempre a túa familia é que che mantén os pés na terra e te ubica, para que non perdas o norte. Entón é moi importante que este o teu carón. Eso é verdad. E falas moito da tua boa, non? Que sempre está aí detrás. É a miña maior fan. Pois, hoxe, a túa maior fan é toda Galicia. Eu creo que vamos a vivir, dicíamolo ao inicio, pois eu penso que un dos momentos máis bonitos que levamos vivido aquí no noso Xuntos Quero Ser Artista, porque hoxe Lucía, que teño aquí o meu carón, a última gañadora do noso concurso, vai a actuar, pero non o vai facer soa, porque mirade a quen temos xa aquí no plató, os netos do Rosal, que xunto con Belén e Lucía, por suposto, van nos regalar a todo o equipo pois unha actuación maravillosa, así que nada, eu deixo vos que vos preparedes aquí no plató e nos queda disfrutar, verdade? Do que nos teñen preparado, así que un aplauso moi forte. Sepas, me he inventado tu nombre, me drogué con promesas y he dormido en los coches. Y aunque tú no lo entiendas, nunca escribo el remite en el sobre, por no dejar mis huellas. Y aunque tú no lo sepas, me he acostado a tu espalda
Mi cama se queda fría cuando te marchas. Y he brindado mi puerta y al llegar la mañana no me di ni cuenta de que ya nunca estabas. Aunque tú no lo sepas, aunque tú no lo sepas, ainda que non o saiban, destes nos regalado o mostrarvos a todos polo que hemos loitado. E que toda Galicia se ría e se emocionara xuntos e o noso regalo. Muchas gracias. Lo sentimos. Somos muy buenos. Chino y Nacho, siempre quise decir eso. ¿Cómo? ¡Bravo! ¡Qué orgullo! ¡Maravillosos! ¡Qué maravilla! ¡Qué imaxe tan fermosa! Iker, Ángel, Belén, Lucía. Moitas grazas por este agasallo. Voso de su agasallo. Madre mía, aquí, qué emoción. Xurado, qué bonito, Pili. Mira, si nos emocionamos, que Pili nos pegou así, que non se cocina aquí, Dios mío. De verdad, qué bonito, chicos, qué voces. Qué Mira, voces. eu teño aquí a lagrimilla, de Eu verdad. tamén. Teño a lagrimilla porque síntome tan afortunada de poder estar aquí sentada escoitando o pedazo talento que hai aquí. De verdade que además fixestes un empaste chulísimo. Noraboa, E chicos. coa distancia de todas as edicións, a verdade que recapitulando, eu penso que bo traballo facemos e menudos artistas temos aquí na nosa terra. Bravo, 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 bravo. Joder, además cantar con esta emoción que emociona, ¿verdad, de Pili? Totalmente. Sí, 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 sí. Bueno, é que non sei que dicir, é que foi tan bonito que acabades de facer. Eu non quería, pero se cheguei. Eu digo, cando repetides, quero volver a escoitarvos a todos xuntos outra vez. Sí. Bueno, mal empezar. Quen sabe si temos aquí un novo ABA galego? Ai, quen sabe. No, de verdad que a min quedoume ganas de seguir escoitándovos, Moi ben. Estou completamente de acordo, sodes unha pasada, é un orgullo tervos nesta familia que este programa, e sodes ademais inspiración para os que veñen nesta seguinte tempada, porque isto non para, arrancamos ose tempada de verán, son as 6:21 da tarde, e despois deste momento emocionante, querido xurado, eu creo que estamos preparados xa para comenzar esta cuarta tempada, non? Totalmente, más que preparados. A ver que nos depara esta cuarta tempada, Rocío. Bueno, qué misterio, levamos todo o programa vendo esas imaxes. Quen se sentará nesa cadeira? De momento non podemos dar moitas máis pistas, pero só lles digo que se queren que Xuntos Quero Ser Artista vai á súa vila ou á súa localidade, escriban ou chamen o noso teléfono 610 77 22 55. Este será unha das sorpresas que teremos nesta tempada, Pili. Pero habrá máis. Sí, claro, por suposto. Cantas persoas pasarán a final, Rocío? Pois é moi importante porque nesta cuarta tempada van pasar cada programa 2 persoas, pero pasarán a semifinal, que será ese penúltimo chanzo antes da gran final da cuarta tempada. Bueno, e vexo que siguen aí as caixas. Correcto, Pili. É que se agocha dentro delas. Seguimos tendo caixas
Esas caixas de novo van a esconder esos puntos positivos e negativos, pero ollo porque dentro desas caixas haberá tamén un boleto directo a final. Que encolla a caixa que teña ese pase directo non terá que pasar por a semifinal, irá directamente a final, Pili. Pois sí, teñen que arriesgar. Teñen que arriesgar, porque esta tempada hai un cambio moi importante, Pili. Cando teñen que coller esas caixas os concursantes? Antes de que nós os valoremos. Teñen que coller esas caixas, bueno, unha. Xusto despois de actuar teñen que coller unha caixa os concursantes. E iso por que, Tania? Por que este cambio? Pois porque así eles mesmos, según pensen como lles saliu a actuación, Claro. eles teñense que guiar pola súa intuición, según si saliu ben ou mal, eles teñen que arriscar, como dicía Pili. Claro, acaban a actuación, Rubén, Pero valoran se lle saiu ben, mal, regular, eu pregunto se Exacto. collen caixa e despois vos valorades. Así é. Teñen que decidir antes de que nos valoremos. E xa avisamos que estamos moi exixentes esta tempada. Bueno, xa os tuvemos, claro. Pero máis. Cada vez máis. O nivel non para de subir, pero claro, é verdade que nunha desas caixas hai un pase directo a final, así que, non sei, eu se fora eles, arriscábame, pero xa sabedes que neste concurso cada un xoga como quere. Eu non sei xurado, pero xa teño ganas de coñecer quen é o noso primeiro concursante. Imos a ver ese vídeo presentación. Ai, dime que non, que imos a coñecele xa de corpo presente. Pois moito mellor. Que pase, Juan, benvido. Pero bueno, Juan, esa cariña soa, me espera que collo un micro, porque a Juan creo que xa tivemos por aquí, ¿no? No, era mi irmão. Ah, semelgo, ¿no? Sí, Como sí. te parece, Sí, chico? naceu 2 anos antes, pero é gemelo, sí. Vale. Pero da outra vez viñetes con acordeón. No, É o irmán. é mi irmão. E agora vesnos a tocar a gaita, entón. Sí, vou intentalo. Non é o meu instrumento predilecto, pero... Autodidata tamén. No, aquí enseñoume un señor que se chamaba José Rivadavia de Callobre da Estrada. Me enseñou a tocar a gaita e me enseñou que é música, lectura musical, un pouco de armonía e tamén composición, que algunha cousa compoño. Moi ben. Acordeón, gaita, algún instrumento máis que podes aparecer con el ou non? Bueno, toco percusión latina, española e tradicional. Ese que vai vir, o outro A irmán. resposta que sí, Rubén. Toco flauta de pico traveseira requinta. Non digas máis, xa nos sorprenderás. Vamos por partes, Vamos ¿no? por partes, queremos a ver saber tocar. que tal o seco a gaita, non Vería, palla. fatal. Sempre di eso, logo Juan No, nos sorprende. veríades que Un no. aplauso moi forte para él. Comezamos a cuarta tempada.
está mal. Empecé onte con isto. Se nota. Bueno, antes de que digades nada máis, que lle pode dar algunha pista a Juan. Collemos caixa ou non collemos caixa? Sí, collemos caixa. Collemos caixa? Bueno, pois veña. Sí. A máis grande, a de arriba de todo. Vale, pois podes irte ti, sí, veña. Pois Juan vai a coller unha caixiña, ten claro tamén. Vale, que ironía. Bueno, moi ben. Bueno. Por peso non podo gastar. Vale, Juan leva caixas, a sabedes que esa caixa abriremosla despois no veredicto. Pili, gustouvos? A mí sí. Podría decir unha cousa Sí, por solo favor. antes. Me gustaría decir algo que para mí é moi importante. Esta gaita foi feita por García de Riubó, Obradoiro, premiado no 1847 por la reina Isabel, e está feita en granadillo, buxo e alpaca, e é a última que fixo, que foi o 11 de noviembre deste ano pasado, xusto o día anterior á súa xubilación, que foi o día 12. Bueno, pues Iba a che decir que é fermosísima a gaita que traes, tan total Bueno, fole. non sei se fermosa, pero sí que é única. Sí, pero é moi boa, aparte deso é fermosísima. A mí gustoume moito a actuación. Eu creo que tes os instrumentos que estás traendo ao programa telos moi controlados. Hecho notas, che. Son festas. No, a verdade é que non teño moito que dicirche, porque a verdade é que me deixaches abraiada, sobre todo despois cando empezaches a acelerar o tempo. Foi moi bonito a peza, increíble tamén. Gracias. Así que ese toque de humor que te lle pos ainda me gusta máis. Eu, Juan Carlos, pensaba que estabas de broma. Pensaba que ibas a empezar, además, a maneira de hinchar o fuelle. Eu dicía, bueno, está a tomarnos o pelo. E a verdade é que me ha sorprendido moitísimo. O faz increíblemente ben, notase que levas a música na sangue. Gracias. Moitas felicidades. Pois moita sorte no concurso, a ver que agocha esa caixa, Juan. Esas caixiñas da sorte, ¿no? Rubén, como nos gusta darlle un pouco de emoción aquí ao concurso, Ben, gústame que teñan que coller a caixa antes de que digamos nada, porque senón están condicionados. Porque pistas xa, Claro, moi ben. porque damos pistas. Ti collerías Claro. caixa, sí. A ver, eu esta tempada, sabendo que hai un pase directo, Eu sí. arriscábame, Home, claro. porque, claro, xa chegas a final, xa non tens que pasar pola semifinal. Claro, pero si tes claro de que o mellor xe che saliu ben a actuación, dis ti, pois pa que me vou, mellor deixo así. Sí, ti serías de... Bueno, veremos que fai a nosa seguinte concursante, Natalia, benvida. Hola, que tal? Un aplauso para Natalia. Sí, a verdade que sí. Pégate o micro, corazón. Ay, perdón. Pues sí, yo es que vengo muy urbana. Hoy yo represento, de hecho, el género urbano, que es lo que vengo a presentar, y bueno. ¿Y qué nos vas a hacer? Pues mira, voy a cantar una canción, se llama Traicionero, ¿vale? Es una canción que, bueno, que la verdad que la canto porque creo que nos vamos a sentir muy identificados, ya que todos hemos tenido traiciones en nuestra vida, y bueno, yo lo he metido en el mundo del reggaetón y yo, pues, ¿por qué no? Pues, O sea, hai propia canción, entonces. Es mía, sí. Vale. Sí. Genial. La letra es mía. Quero todo es mío. escoitala xa. Sí, a ver, os digo, es un inciso, es urbano. Si hago un perreo, en plan de que hablo de perrear, no os asustéis, No, que o sea, es no música nos urbana. O que non nos gusta nos un perreo, por favor. Un aplauso para Natalia. Muchas gracias. Ya no más drama, eso hoy ya se acabó. Una malvada semana a mí me volvió. Ya sabes, ahora bailo sin pudor, sin emoción. Tú vas a ver aquí quién manda soy yo. Una guaracha para toda mi muchacha. No quiero hombre, que eso solo a mí me amarga. La noche es de perreo, así que monta un video para el jaleo y el bellaqueo. Si me llama, te lo juro, te bloqueo. Tú sabes que estoy puesta para el perreo. Mejor espera que te venga el chismoseo y prepara tus oídos para el cotorreo. La chica buena hoy aquí se murió. Tú la ayudaste con cada decepción. Ahora prepárate, así o peor. Ay, bebecito, tú no sabes quién soy yo. La nena, la mami, tú sabes. La rompecuello de todos esos nenes. La cosa está peligrosa, mi cielo. Y tú lo buscaste por hablar, buscando un cumple nuevo. Ahora es mi turno y me toca a mí. La sensación del bloque, eso va por mí. Prepárate. Ay, pobrecito, te veo un poco infeliz. Aquí el ratón despertó al león. La humillación que la perdone tu Dios. Mi
Mi corazón rotondo sin razón por un maleante mentiroso, qué horror. Gracias. Ahí estoy. ¡Qué rollazo! Bueno, antes de que o xurado se pronuncie, que facemos coa caixinha? Collemos ou non? Pois, veña, si vou coxer na caixa. Ven, outra concursante valente que vai por a caixa, Natalia, que acabou de facer unha pedazo de actuación, a verdade. Moi ben, collemos aí unha caixa invernal, a ver se temos sorte. E agora sí, Pili, que vos pareceu? Natalia, menudo trabalínguas, madre de Dios. Oye, pero tiña moito ritmo, moito significado, non? O tema para ti. O sea que atacaches con forza porque me imagino que a letra para ti decía moito, non? Sí, la verdad que sí. Decía moito, moito, moito. A mí gustoume. Gustoume, estuvo Me alegro chulo. moito, moitas grazas. A mí encantoume. Vamos, eu xa me metín en onda tan pronto empezaches aí a rimar, que me parece super complicadísimo, como di Pili, o sea, un montón de letras. Que para Rubén que xa iba. Ay, Rubén, enséñale aí, meneo de cacha. Meneo de cacha. Rubén é que escoita un perreo e se viene arriba, Dánseme. Natalia, que a verdade é que foi unha pasada actuación e que estánme dicindo que durante a túa actuación vimos a unhas persoas que están esperando por ti no backstage que estiveron disfrutando moitísimo de ti. Eu quero ver quen veu contigo. Sí, perfecto. Pois vamos a darlle un aplauso a Natalia, pedazo de actuación. A ver que temos nesa caixiña. E corra aí non, a caixa ata o veredicto non podemos abrila. Así que agora corro backstage. Vale, perfecto, gracias. Sabedes, está preparado o noso seguinte concursante que mira atentamente xa para o xurado. Lil Mike, benvido. Ben, aquí estou. Como se chama? Perdón, como se chama? O nombre real ou o nombre artístico? O que ti queiras. O nombre é real Michael e o nombre artístico Lil Mike. É o Michael que é máis fácil. Michael. Hai que ir ao seguro. Exactamente. Que nos vas a facer, Michael? Pois veño a cantar unha canción de rap que fixen porque para mí é moi importante a música de rap porque me axudou a salir das miñas rachas negativas e me fortaleciu cando estaba pois máis dolido, por así decilo. Unha forma de expresarte tamén ti, non? Sí, porque estaba nunha época na que estaba con ansiedade, estaba como máis deprimido e a música como que me axudou a sentirme libre e darme ese impulso que necesitaba para seguir sendo eu e non caer nas malas tentacións, sabes? Moi ben. Moi ben, Michael. Pues queremos escoitarte, Sa. Claro, Queremos eu saber tô todo deseando o que nos tes que dicir. Claro, por suposto. Un aplauso para Mike. Vamos. Dice, como dice, no puedo más, dice, quisiera sacar el humo de mi cuerpo. La sociedad tiene sus normas y no las acepto. Hago muchas cosas pero nunca lo correcto. No tengo el lujo de poder decir que sea perfecto. Noches sin poder dormir por la patrulla, vestido de luto pero representando bulla. Papeles hasta arriba por no pagar mis multas. Si ven dinero no le importa, que no sea tu culpa. El tonto las hace, el pobre las paga. La falsedad humana se extiende como una saga. Ya te lo di todo, ¿qué quieres que haga? Ayúdame a ser feliz, no me dejes por nada, no. Estoy harto de aguantarte. Yo lo he dado todo solo por poder tocarte. Con todo lo vivido al final tú te me marchaste. Solo quiero recuperarte. Me revienta ver cómo todo se escapa. Soy un punto que se ha perdido solo en el mapa. La fama me consume, pero ya me mata. Mi música quería, nunca te me vayas. Me revienta ver cómo todo se escapa. Soy un punto que se ha perdido solo en el mapa. La fama me consume, pero ya me mata. Mi música quería, nunca te vayas. Me revienta ver cómo todo se escapa. Soy un punto que se ha perdido solo en el mapa. La fama me consume, pero ya me mata. Mi música quería, nunca te vayas. Me reviento ver cómo... Ahí está. Adiós. Madre de Dios, Michael. En que tan pouco tempo dixeches tantas palabras? Non, eu quedeme co corazón encollido, pero temos que preguntarlle primeiro se colle caixiña ou non, Pili. É verdade. Sí, bueno, antes de nada. Non podemos vencernos pola emoción e darlle pistas. Quero coller. Colla, caixa. Outro aplauso para Michael. Buah. Bueno, agora sí, Pili.
Michael, que che levou a ir polo rap? Porque eu saludáchesme cando entraches aquí a mañán e me dixeches que sabías todas as miñas cancións. Pensei que ibas cantar por aí un jalo cando cantería. Pero, que tuveches? Que problema tuveches? Bullying? A ver, a verdad que pasei por un montón de cousas e a verdad que eu a veces me planteo e penso que para o xoven que son, pois como pasei por tantas cousas. Non quero dicir que teña unha experiencia de vida moi larga, pero que aún me queda moito por vivir. 17 niños. Claro, pero que o que vivín marcoume hasta ahora, sabes? Porque é verdad que pasei no mal en clase cos compañeiros, porque nunca fui unha persona que se relacionara moito socialmente, sabes? E ás veces que me relacionei socialmente, pois tampouco foi moi ben, porque, por exemplo, son unha persona moi é como que cae nas tentacións facilmente, sabes? E, por exemplo, na última... Vulnerable. Claro, se chama así a canción, de hecho no clavo, E de feito, a última clase na que estuve facendo un ciclo, pois non digamos que os compañeros é como que non me axudaron moito a poder ser unha boa persona, porque xa eu estaba dolido, sabes? E eu tendía a caer en cousas malas e eles xa como que me incitaron un pouco máis, sabes? E isto non debería contalo, pero eu quero dar unha voz, quero falar en alto para toda esa xente que está pasando mal por as situacións familiares, pero que aún así teñen narices de seguir adiante, sabes? Porque é o que teñen que ter e teñen que esforzarse polas súas cousas, e que se hai algo que lles molesta, pois de verdade o digan e non o calen, porque isto é un problema moi grande que se ten que acabar e xuntos somos un. Moi ben. Bueno, que madurez, eu estou flipando. Sí, parece moi valente. 17 niños, nada máis. 17 anos, gustoume a súa actuación, pero creo que tamén gustoume moitísimo máis o que acaba de dicir. Sí, Michael, é a primeira vez que estás en televisión? Sí, a ver, alguna outra vez sí, pero con el colegio, sabes, ou con actividades tradicionales, pero así cantando como tal, eu sí, a primeira vez. Pois pareceme moi valente que traes este mensaxe e que traes este tema para expresarte. Pois a verdade é que quedámonos todos co corazón encollido, pero a vez, que mensaxe máis potente trouxeches os asuntos, e que temazo tamén, moi pegadizo ademais. Estánme dicindo que Rocío Padín está detrás do escenario coa túa nai. Que sí, queres dicir unha cousiña? Sí. Que, bueno, esta actuación quería dedicar a 4 persoas moi importantes. A primeira é a miña mellor amiga, que está aí detrás e axudoume sempre cando estuve nos meus malos momentos e teño moito en conta. A segunda é a miña nai, porque tamén é a miña maior referente. A terceira é a miña abuela e a cuarta e última persona é o meu abuelo materno, que xa está no ceo e levo sempre dentro do corazón, porque sinto que podo falar con el dentro de min. Nada máis. Pois, Michael, non estabas vendo, pero las estaban escoitando aí detrás. Corro backstage. De verdad, ten que chamar neste momento. É que, Pili, non podo, de verdade. Pero que Non collas. Non vou coller. Eu que non me separen destes dous outra vez, Gracias. Sí? A volta de publicidade teño que facer unha advertencia. Ai, Dios mío. Con resignación imos a publicidade. Que quererá o comité? Ai, isto é vida, Garbanciña. Polo menos este verán imos coller calorciño. Ai, primeira fila de praia, o ruido das ondas do mar. Aquí estabades, rapazas, que levo un bo rato buscándovos pola praia. Que ves? Bueno, pois a informarvos de que veso vos aquí. Bueno, ti non soltas o bolso ni para vir a playa, As Garbanciña. cousas importantes comigo Que veño a informarvos de que aquí se traballa as fines de semana de verán. Como? Claro, planazo está este verán na Televisión de Galicia. O sábado, os compañeros de aquí Galicia, e o domingo son todos en directo. Ai, agora que salía o solorciño. Bueno, habrá que seguir preparando. Veña, hombre, pues vamos alá entonces. Pues claro que sí, rapazas. Este verán pasámolo en xuntos. Sí, hola. Pois sí, bueno, acabas de ver a nosa promo, non? E vamos a estar todo verán xuntos os domingos. Estás contento? Ai, está contento, di. Sí. Ah, vale. Di que quere que escoitemos algo. Vou. Eu tamén vou pasar o verán aquí canda vos. Só aviso. O que avisaron é traidor. Bueno, me tranquilo, ¿no? Tamén che digo que si queres ir de vacacións a Punta Cana un mes, oye, tampouco nos parece mal. Eu lle pago as vacacións, se queren. É que no voso caso eu entendo. Eu non me importa
Como se cae hasta Rianxo. A pé, a poder ser a pé que O camiño pode facer o camiño de Santiago, aí, largo, longuiño. Comité unhas vacacións, por favor. O comité non quere perderse xuntos, bueno, como Garabanciña tamén, que se anunciou que vai estar todo verán. Bueno, pois aquí seguiremos descubrindo talento. Xa está con nos Breixo, que de novo temos batería aquí no noso talent. Que tal, Breixo? Eu ben. Benvido. Madre mía, pedazo batería aquí, Pili. Breixo, que tal? Eu ben. Sí, toca tranquilo. Tô tranquilo. Viver nun piso? Sí. Toca la batería no piso? Sí. É que che digo os veciños? Bueno, a ver, non me din nada, pero a ver, Pero debería. non che din nada, pero non che falan directamente, non? No, xa. Pero toca la batería e cantas? Sí. Sí. Anda. Ves a facer as dúas cousas? Sí. Anda, isto é factor sorpresa. Pero es moi xovenciño, non? Que anos tes? 12 anos. E canto tempo levas aí tocando a batería? Desde os 5 anos na Asociación Cultural de Música da Laracha. Anda, moi ben. Pois deseando escoitarche, Breixo. Apunta maneiras o chaval, Tranquilo parece. Sí. Que ganas de escoitalo. Veña, un aplauso para Breixo. Strangers waiting, open on the boulevard, a shadow searching in the night. Street lights, people living just to fight the motion, huddle somewhere in the night. I feel and I ball in the dream, dying into the roll the dice just one more time. Some will, some will lose, some wild to sing the blues. All the moving evidence is goes on and on and on and on. Strangers waiting, open on the boulevard, a shadow searching in the night. Street lights, people living just to fight that motion, huddle somewhere in the night. Que pasada, Breixo. Que ben, non? Xa está. Sí. Xa rematou. Ven conmigo, porfa. Porque antes de que escoitemos que opina o xurado sobre a túa actuación, temos que saber se colles caixiña ou non. Sí, vou pillar caixa. Veña, pois imos aí, Breixo, a ver que caixa escolle. Lembro que dentro desas caixas hai puntos positivos, hai puntos negativos, pero hai tamén un pase directo a final da cuarta tempada. Así que, bueno, pois a ver que colleu Breixo nesa caixiña. Vente conmigo e a ver que opina o xurado da actuación. Pili. Breixo, cantas horas lle dedicas a batería a cantar? Vou 2 días á clase e despois aínda ensaio a veces na casa. Da casa con cuidado, claro. Xa. Non vai ser que se boten os vecinos en riba. Oye, pero moi ben. Gracias. É que me parece tan complicado cantar e tocar a batería ao mesmo tempo. Sí, un pouco, sí, bastante. Sí, non? Sí, porque tens que levar o ritmo da batería, despois cantar, centrarte ben si cantas ben e despois, pois na batería tamén estar atento a levar o ritmo. Claro, é que Rubén non é Creo moco que de pavo, non fai falla moita valoración porque Breixo é consciente da dificultade do que fai. Eu dicía ao principio, esta tempada vamos a ser moi exigentes. Pois non sei se foi o comité, se foi ao equipo de Cansing, pero
estades a poñer isto moi complicado. Eu teño, Pili, un caos na cabeza que es que o facedes genial, chicos. Tania? Caos tería eu se tuvese que facer esas dúas cousas. Xa me costa cantar a tempo a veces como pa poñerme a tocar a batería. Moi difícil o que faz, Noraboa, Breixo, de verdade. Gracias. Unha pasada o que fixeches, Breixo, moita sorte, a ver se nesa caixiña temos aí ese pase directo a final. Corre aí o backstage porque dime un pasariño que tes por aí, pasa por aquí, querido. Un aplauso para Breixo. De momento, todos os nosos concursantes colleron caixa. Veremos que lles depara sorte. Nos estamos xa con Aitana, que é a derradeira concursante de hoxe. Ariana, perdón, benvida, como estás? Muy bien, gracias. Pues nada, xurado, a última concursante de hoxe. E que nos ven a facer? Voy a cantar... Pégate o micro. Perdón, voy a cantar una canción de Billie Eilish. Se llama What I Was Made For. Es de la canción de Barbie. Bueno, la gente la conoce porque fue de la película de Barbie. Y la cantó en los Oscar también. Bueno, espero que les guste. ¿De dónde es? ¿De dónde eres? De Venezuela. Sí. ¿Canto tiempo levas aquí en Galicia, en España? 6 años. ¿Y cómo te tratanos a terriña? Ben, ¿no? Me encanta. Me encanta. Me he ido a otras ciudades, o sea, a Madrid y tal, pero es como más de vacacionar. Aquí en Galicia, de verdad que me gusta mucho. Perdona, iba a preguntar que te levou a virte aquí a Galicia, decidirte por Galicia. Sí, bueno, yo tenía mi pareja desde hace 5 años en Venezuela y decidimos venir acá porque sus abuelos estaban acá y también su tía. Y nos casamos aquí y bueno, aquí estamos. Estoy con su familia. Pues esperemos que por moito tempo, que pases por aquí. Sí. Bueno, muchísimas ¿Dedicas a cantar gracias. Profesionalmente? Se podría, sí, bueno, en Venezuela yo canté en algunos concursos, también trabajaba en algunos restaurantes también por las noches, pero o sea, la verdad es que sí yo lo veo para mí profesional, pero bueno, poco a poco. Claro. Profesional é que traballas e cobras polo traballo, non é Sí. que estés adiante Bueno, de miles de cobrado, persoas. sí, sí, Pues bueno. entonces es profesional. Sí, señor. Muchas gracias. Sí. Pois un aplauso para Ariana. Imos a escoitar a sorte. Bueno, non vou dicir nada porque primeiro tes que coller unha caixiña e non queremos dar pistas. Que facemos, Ariana? Voy a coger cajas. Colle caixa tamén. Un aplauso para os nosos concursantes que arriscan. Sí, por suposto. O se colleron todos. Pili, Tania, Rubén. Eu creo que se contagian entre eles, Que se Como un que se colle, dividan aí. sempre A ver, é dice. que eu lembro que hai puntos positivos, un pase directo, pero tamén negativos, Así que, valentes. Bueno, Ariana, que pasada actuación. Voz preciosa, Ariana. Moi linda, moi comedida, moi afinadiña. A ver qué pasa, hoxe. Sí, bueno, a mí me encanta. Yo con solo el hecho de estar aquí, la experiencia, pues...
Ya vale todo. Gracias, pois gracias por achegarnos o teu talento, porque a verdade é que foi un placer este minutiño e medio poder disfrutar, como decía, do teu talento, desos xiros tan bonitos que fixeches, desa elegancia, esa dulzura, cantando este tema que a verdade eu non o coñecía porque eu non vi a película de Barbie. Debo ser a única persona neste mundo que non a viu. Eu o conocía, pero non pola película, é que é un temazo. No, un temazo. el tema es muy bonito porque, o sea, aparte de ser emotivo, o sea, ella habla de cómo se siente de que no está segura de sí misma, del mundo que la rodea. A mí me gusta mucho. Pero mira, eu te quero dicir unha cousa. Eu non entendo nin papa de inglés, pero coa túa forma de cantar, cos recursos vocais que has utilizado, eu casi pola túa forma de cantar sei o que estabas a transmitir. Creo que ha sido unha clase magistral. Deixáchesme petrificado. Estou encantadísimo. Ay, muchas gracias. Bueno, eso era lo que yo quería. Pues que lloraran conmigo. Pois a ver se te sorte Guacaixa, porque o xurado metíchelo no peto, pero vamos, de calle esa. Bueno, menudo xeito de rematar este concurso, esta primeira tarde de domingo desta última nova tempada que arrancamos hoxe a cuarta. Menudo nivel é xurado para comezar tempada, Como sempre. Lembramos que dúas persoas van a pasar esa será tónica durante todo o verán. A semifinal. A semifinal e cun posible pase directo a final que se agocharía nunha desas caixas que hoxe colleron todos. E ten dúbidas tamén o xurado, pero bueno, creo que xa a estas alturas teñen que estar despechadas porque xa temos aquí os nosos concursantes de hoxe, os 5 primeiros concursantes desta cuarta tempada. Estamos 7:05 da tarde a piques de entrar xa no veredicto Pili, Tania e Rubén. Pois sí. Pois comezamos con oso gaiteiro que hoxe veu con esa gaita fermosa a deleitar o noso xurado. Juan, puntuación para Juan, Pili, Tania, Rubén. Sí, vamos a valorar, Juan Carlos. Comezo eu? Bueno, a min gustoume moitísimo a peza que interpretaches, desde logo levada con humor tamén moitísimo mellor, pero non hai dúbidas de que a música é o teu e que a gaita, aínda que eu creo que me gustou máis a túa interpretación que a dese irmán teu que veu tocar aí o acordeón, non sabes? Ese que dixetes ti. É un irmán bravo que teña. Claro, que casi me quedo mellor ca gaita. Eu esta tarde vouche dar un 7. 7 puntos para Juan. Rubén. Eu primeiro quero dar un mensaxe xeral para todos vos e para os próximos talents que van a vir. Quero darvos as grazas porque sei o complicado que é estar aquí. O que pasa pola vosa cabeza cando estades na casa, cando dubidades en chamo ou non chamo, ata que chegades ata aquí. E comprendo cal é o proceso, vale? Vou a comenzar con Juan. Sí, quizáis tamén a mí gustoume máis o teu irmán, o que viu co acordeón. A ver, o acordeón é diferente, un acordeón enche máis, o acordeón é unha orquesta no peito. Pero dixen que me quedaba ca gaita, Sí, ves? Sí, eu quedome ca gaita. A mí o que gustame sobre todo é que trouxeras esta reliquia de gaita, que nos contaras tamén a súa historia e a mí es que xuroche que me calaches a boca. Eu pensaba que isto ia ser unha broma, es que eres un musicazo, un pedazo de músico. Fago o que podo. Non faz o que podes, faz... Intentei caracterizar a actuación máximo posible, porque isto dá unha calor que cuidado. Sí, o sea, eu non sei se é bravo ou é cousa miña, pero... Fai calor, o verán de xuntos que xa chegou. Mira, 8 puntos, vale? 8 puntazos para Juan, moi ben. Pili? Juan Carlos, o que é indiscutible que eres moi elegante no escenario. Gracias. Amas os instrumentos calquera dos que toques. Hai que ver esa maravillosa gaita que traes hoxe ao programa. O esforzo que faz por vir así vestido, porque sei que neste plato fai moitísima calor hoxe, pero todo ten a súa recompensa. Podo dicir unha cousiña? Sí. Antes de que me valores. Estaba probando o son aí fora, afinando, porque isto leva un pouco tocar e afinar, os instrumentos que son de madeira ou a palleta, e non tuve tempo absolutamente, porque quixen probar, para, que fai moito ruido e tal. Non poden probar. Toquei para afinar o temple, foi complicadísimo ca calor que fai aquí, ca variacións que hai de temperatura. Sí, é verdad que sí. Moi Bueno, complicado. máis agradecemos o teu esforzo. Co acordeón faz unha festa impresionante. Isto é 4 veces máis difícil chegar a tocar afinado. Seino perfectamente.
Hai que ter moi bo oído, sí. Pois por ese esforzo, un 7 esta tarde, Juan Carlos. 7 puntos, 22 puntos do xurado. Pero Juan, como todos os concursantes hoxe, colleu unha caixiña. Caixiña. Ai, Juan, se esa caixiña pequena ten algo moi grande dentro, que é un pase directo a final. E se fora un pase a final, eu podería darlo a alguén dos meus compañeiros? Así, faríalo? Por qué? Porque hai xente que aquí é moi boa e que pode ter moito futuro e eu xa teño unha edad que creo que merecería máis. Está moi ben, pero ti es tamén moi bo, Bueno, pois aí queda esa promesa de Juan. Sí. Imos ver se hai dentro ese pase directo. Miramos, que Juan cedería a algún concursante, claro. Ai, que nervios. Seguro que non hai, pero se houbera... Bueno, se houbera... Que hai aí? ¡Ah! Máis 3 puntos para Juan, 25 puntos. Bueno, non había pase directo, pero lembro que hoxe 2 concursantes van a pasar... Que guasate, encántame. 2 concursantes van a pasar a semifinal, serán os 2 que teñan máis puntuación e de momento Juan obtivo 25 puntos. Imos con Natalia, xurado. Valorades a Natalia? Sí, vamos a valorar a Natalia. Pois veña, Tania. Natalia, a min, aparte de que me gustou moitísimo a túa actuación, valoro moitísimo que sexa unha composición túa. Lín por aquí que, bueno, por temas de traballo e tal, pois non te podías dedicar profesionalmente a isto, pero de que teño aquí como por temas de traballo, máis ben por temas de saúde. Ai, Dios mío. Pero... É que de verdade, estaba hoy contendo, pero xusto agora que tiña que dar a puntuación, me sale o estornudo. Salud. Nada, iso, que alégrome que agora poideses ter ese tempo para poñerte a compoñer e nos traías temas pois tan guais como que trouxeches hoxe, vale? Moitas gracias. Eu esta tarde, pola miña parte, vouche a dar un 8. 8 puntos. Ben. Natalia, o teu tema chamábase Traicionero. Traicionero, sí. E sabes que hai que decirlle aos traicioneiros? Como diste, que lle den e darlle así un pouquiño de perreo como ti fas, encántame. Creo que teu look... Como é, Rubén? Como é o perreo ese? Non me pidas porque me por pone favor. así... Pero eso, se chegas a final, os mandamos aí un perreo xuntos. Perfecto. Mira, o teu look... Eso era un perreo? É Un indicativo... levantamento de perna cando un Non, vai que, brillar. es que un pouquiño foi, Un pouquiño... Eu xa... ¿Quieres que repita? No, Rocío, no, no, Rocío. Pero con Natalia. A mí parece un can que levantaba... Dalle aí, dalle a música, veña. Venga, no sabes perrear, sí. Está a esperar a nota. Que non falta un perreo aquí. Mira, no xa con perreo xa dixen todo. Se perrei, foi porque tes... Natalia, si o estaba deseando, chica. Ay, como me colle de pili. Pelo para Natalia. Pili. Natalia, perdón pola... Sí, pero eu xa sabía eu que aquí o Rubenciño tiña gana de perrear esta tarde. Perreo. Un 7 para ti esta tarde, bonita. 23 puntos para Natalia. Lembro que aquí temos a Juan con 25. Lembro que Natalia ten caixa tamén. Ai, claro que sí. Ai, que nervios cada tarde con isto. Un 0, bueno, 23 puntos, efectivamente. Non resta. Non resta, iso é. Bueno, imos con Lil Mike, este rapaz que nos deixou a todos abraiados esta tarde. Ides a valoralo, Pili? Sí, vamos a valorar a Michael. Tania. Non, tranquilo. Lil xa lle colleu gusto, colleches gusto xa, verdad? Senticheste cómodo no escenario. Bueno, Lil, a min gustoume moito, pareceme super valente o que fixeches, xa xo dixen antes que viñeses aquí, que o speech que fixeches, todo o que significa a interpretación que fixeches hoxe, de verdade. Espero que de aquí para adiante todo sexa así, costa arriba, vale? Costa arriba me refiero cara arriba, non que che coste moito. Dios, que mal me expreso, necesito dormir. 8 puntos, grande Tania. Rubén. Michael, encantoume a túa actuación, pero tamén encantoume o teu discurso. Creo que hai moitos chavales que están na casa que seguramente te escoitaron e que están moi de acordo co que dixeches.
Antes dicías tamén que tiñas 17 anos, que a vida era corta e que eu creo que ainda que tenes 17 anos, se o dis es porque o que has vivido é forte e marcoute algo no teu interior. Estás aquí para desbloquearte. Quero que sigas, oxalá que chegues a final e que sigas contándonos cousiñas coas túas cancións, vale? E que soltes todo e que formes parte moito tempo do noso programa. 9 puntiños. Buah, 9 puntos. Pili. Eu alegrome tanto de que se a música che vale para superar o que che pasou, os teus medos. Vimos aí no backstage que tes unha familia maravillosa na cal podes ter un cariño moi especial con eles porque vexo que están aí as boas e as malas. Iso é moi importante nunha familia. E a mí gustou moito como fixeches esta tarde. Eu pola miña parte vou che dar un 8. 8 puntos de Pili, 25 puntos. Temos agora mesmo un empate entre Juan e Mike, pero lembro que nesa caixa pode haber puntos positivos que fagan que te poñas en cabeza, puntos negativos. Que precisas? Claro. Vale, a ver, pero crees que habrá eu? Veña, pois colle tío micro. Vente aquí, corazón, é que Mike vais... Vente aquí. Veña, rompo o precinto. Que responsabilidade, Ai, por Dios, que has salvado. Pero que pasas a final. Queres que hable? ¿Sí? ¿Ensino? Ay, a ver. ¿Ensino? 5 puntos más. 30 puntazos. Mike Ponce en cabeza. ¡Ya está! ¡Ya pasó! ¡Respira! Pero non escapes, ven pa diante, non escapes. Dasme o micro xa. Aí. Dasme o micro. E que guai, Rocío, que che dera a ti a responsabilidade de abrir a caixa, Mike en cabeza, continuamos. Breixo. ¿Valorades a Breixo? Sí. Tania. Breixo, creo que con 12 aniños o futuro que te espera é moi prometedor, porque se con 12 anos tocas así a batería e cantas así de ben como fixeches, todo o que veña agora será mellorar e pulir, vale? E coller aí como máis soltura, pero eu vexote increíble. Esta tarde vou che dar un 7, noraboa. Gracias. 7. Oxalá eu poidera seguir o ritmo solamente con un P. Porque a veces hasta pérdome. O que faz, chaval, é super complicado cantar unha man a un ritmo, outra a outro, P a outro. O sea que tes 8 puntos a miña parte esta tarde. 8? Breixo, a ti gustaría che dedicar ao mundo do espectáculo? Estar nunha orquesta, non sei. A ver, prefiero estar nun grupo, nunha banda tocando rock, Guai, xa ten as ideas xa che claras o gusta o rock chaval. desde pequeno. Pois, como tes solamente 12 aniños, sigue machacándote a mazo para ser un dos millores baterías que teñamos en Galicia, ok? Un 7 esta tarde para ti. 7 para Breixo, 22 puntiños. E agora temos a caixa. Collo che algo as baquetas. Ai, que nervios. Que nervios paso aquí con las caixas, Ay. A ver, ¿qué hay ahí? Ensinamos yo a Galicia. Pues nin pa arriba nin pa bueno, baixo. nin pa arriba nin pa baixo. 22 puntos para Breixo. Ben. Bueno, lembramos que pasan 2 concursantes, Xosé, que agora mesmo temos en cabeza a Mike, que ten 30 puntos. En segundo lugar, a Juan con 25. Eles serían os que pasarían a semifinal agora mesmo, a espera, douche as baquetas, chamas así, non? Breixo, vale? A espera de coñecer a valoración de Ariana. Pili, ides a puntuar Ariana? Sí. Perfecto, pois Tania, adiante. Ai, Ariana, que sorpresa que me deches, de verdade, porque non me imaginaba eu que ibas a ter ese acorde de voz, esa dulzura e esa maneira de interpretar a canción como fixeches, e a verdade é que a min deixáchesme totalmente impresionada e con máis ganas de escoitarte. Espero que pases a final. Ai, gracias. Un 10. Rubén. Eu a verdade que teño un indicativo para saber se a cousa é boa ou non.
hai con algúns participantes que tardo, vamos, 2 segundos en escribir aquí nas miñas notas a túa puntuación. Leva escrita, eu creo que, nada, unha frase que dixeches, esa o tiña clarísimo. Logo, o teu temple no escenario é maravilloso, tes moita seguridade. Coa mesma seguridade que eu che dou 10 puntiños. 10 puntos. Pili? A min gustaríame que para todos os concursantes que se están apuntando a vir a esta cuarta edición, que trouxeran máis temas en castelán e en galego a poder ser moitísimo mellor. Tanto inglés a mí, que eu sabedes que o meu inglés é perfeccionado totalmente. Tiene razón. E a veces bloqueome bastante, porque non escoito a maioría dos temas. El no entender la letra afecta muchísimo, porque no sabes lo que está diciendo la persona. Tienes razón. Entón, pois a mí gustaríame que se cantara máis en español e máis en galego. Pero bueno, ainda así tes unha voz moi bonita, e a ver o que pasa ca Caixa, pero a mí gustaríame seguir escoitándote no programa. 9 puntos tes esta tarde. 9 puntos, 29 puntos. Madre mía, agora mesmo temos en cabeza a Mike con 30 e a ti coa puntuación que che acaba de dar o xurado. Veremos se a Caixa non dá o traste con esos 29 puntos que che acaba de dar o xurado. Este é o risco nesta tempada se o facedes moi ben, que hai puntos negativos tamén ou non. Bueno. Veremos a ver. Sorte. Vamos a ver que me depara la suerte. Sorte. Bueno. 27 puntos, ai que malo paso con isto. 27 puntos, isto significa, compañeiros, están vendo na casa a valoración, que despois da sorte das caixas, despois da valoración do xurado, temos en primeiro lugar a Mike, noraboa, en segundo lugar a Ariana. Eles son os nosos dous primeiros finalistas desta cuarta tempada. Ata semana que ven.